Bos días, xentiña, benvidos e benvidas un día máis ao meu canal, pero desta vez ao meu primeiro vídeo en galego. Vamos a aplaudir. Bien. Bueno, isto é algo que xa vos deixei caer nalgún que outro vídeo anterior, que me apetecía empezar a crear contido por aquí tamén en galego, é dicir, na miña lingua, no meu idioma. Entón, pois é algo que empezo a facer con este vídeo. Quero que sepades que é o primeiro e non será o último de moitos máis que van vir nun futuro. Para as persoas que sexades castelán falantes, non vos asustar porque tampouco vou a deixar de crear contido en castelán, vale? Así que simplemente se non me entendedes ou non vos interesa este tipo de contido ou o que sexa, pois non mirar este vídeo, esperade ao seguinte. E se pola contra sí que vos interesa ou incluso vos gusta escoitarme falar en galego ou que sexa, que sei tamén que hai moita xente a que isto lle pasa, pois benvidos e benvidas sexades tamén. Neste vídeo veño falarvos dos libros en galego que quero ler próximamente ou polo menos que teño fichados. Eu todos os anos me propoño ler X libros en galego e ao final nunca acabo cumprindo, mayoritariamente leo en castelán. É algo que ás veces me pesa, outras veces non, realmente cada un leo o que quere, pero realmente eu sí que son unha persona a que lle gustaría ler máis no meu idioma, pero que por X razóns nunca o acabo facendo. A maioría dos libros que teño pendentes en físico, que teño na miña estantería esperando para ser lidos, son libros en castelán, entón sempre boto man deles e non me poño a comprar novas lecturas ou a collelos na biblioteca ou o que sexa, senón que pues, me decanto polos que xa teño en físico. E bueno, pois ao final nunca acabo lendo libros en galego, a pesar de propoñermo, pois non sei, cada ano leer mínimo 5 libros en galego, ler máis en galego, non sei que máis. Fago? Pois non. Entón, moi mal, Tania. Pero bueno, teño que decir que este ano me propuxen ler polo menos 3 libros neste idioma e por agora levo lidos un. Vale? Moi mal. Ademais, é un ensaio, entón, bueno, pois non quero simplemente ler libros en galego que sexan ensaios, vale? Quero ler ficción. Bueno, pois ben porque leín un, pero mal porque pois non é a clase de libros que quero ler. E nada, teño hoxe aquí unha selección para medio obrigarme nos próximos meses a poñerme con algún destes, vale? O primeiro teño encargado, o sea que vou no ler e creo que vai ser unha das miñas próximas lecturas. É unha novidade que levo esperando desde que se anunciou, así que, bueno, creo que sí ou sí mo vou a ler este ano, vaya, por non decir que así como me chegue, pois xa vou empezar. Estou falando de Pacto de Silencio de Ana Vieitez, que ademais hoxe, o día que estou gravando isto, non o día que o suba, é a súa data de lanzamento, non a súa data de publicación, o 21 de maio, así que noraboa Ana. E teño que decir que levo querendo lelo desde que a autora anunciou que o iba a publicar, porque Ana Vieitez, bueno, agora é escritora, vale, este é o seu primeiro libro escrito ou polo menos publicado, pero antes de coñecela como Ana Vieitez escritora, eu creo que moita máis xente a coñeceu como creadora de contido literario en galego en Instagram. Por ali chamase Toxiño Books, é unha rapaza que a verdade fai reseñas moi boas e que ademais ten un perfil super bonito, ten unha estética bastante marcada, moi de planos na natureza, con espellos. Ana, a verdade que é maravillosa e estou moi contenta de que saque este libro. Ela sobre todo lee obras de thriller, misterio e fantasía e por suposto o seu libro non é outro que un thriller tamén. Atreveríame a decir que é unha experta nesta clase de literatura, entón estou segura de que o seu libro pois vai a ter uns xiros sorprendentes e vai a construir os personaxes dunha maneira enigmática, o sea, que o sei porque isto é o que le, non? Isto é la mierda que le gusta, como diría eu moitas veces, entón estou segura de que o vai a facer fantástico. Ademais xa lín algunha reseña porque este libro foi enviado anticipadamente a algunhas persoas e xa o estuveron comentando e vamos, todos coinciden en que é un libro sorprendente, envolvente e moi bo, con moita crítica social, ademais que a min eso encántame. Vamos, que estou segura de que me vai a gustar. Bueno, este libro, Pacto de Silencio de Ana Vieitez, é unha novela coral escrita en terceira persoa que se vai a ambientar en distintos lugares, entre eles Vigo ou Santiago, pero que fundamentalmente se vai a desenvolver en Deva, que é un nombre ficticio que realmente se refire a Arbo, que é un concello da provincia de Pontevedra ao que pertence a propia autora. Este libro é descrito como, leo textualmente, un thriller psicolóxico trepidante, unha historia de vinganza, amor e xustiza, onde romper o pacto de silencio pode supoñer as peores consecuencias. En canto ao seu argumento, temos por un lado a unha xornalista que se chama Sofía, que vai ter que investigar un brutal asasinato dun rapaz que se chama Alex, que foi amigo seu nun tempo que agora xa non o é, e cuxo corpo aparece nun monte de Deva. Nesta investigación que terá que facer Sofía, vai a
a remover moitas cosas do pasado, algo que non lle vai a ser nada fácil porque 8 anos atrás a súa amiga Aloia foi condeada por un crime que non cometeu, vítima dunha trama de traicións que ora xorde violentamente. Dinos neste argumento que Sofía vai a ter que tomar decisións arriscadas, que vai a ser un caso super complexo, porque ao final é inevitable non que o leve ao ámbito persoal, porque todo lle vai a recordar a esta mellor amiga, Aloia, e todo apunta a que Leo de novo se atopa ante unha rede de narcotráfico, corrupción e deslealtades que conecta o presente co pasado. A mí pareceme un argumento super interesante, como vos digo, aparte de que me interesa o argumento do libro, pois tamén me interesa ler a Ana, porque a sigo desde fai moitos anos e gústame o que fai, así que estou segura de que me vai gustar tamén o que escribe. E xa vos digo que por agora todas as opinións que vin son super positivas, e máis, non son simplemente positivas, senón que son opinións moi boas que están puntuando este libro de un 4 estrelas para arriba, o sea que estou segura de que vai a ser un bombazo e de que a min personalmente me vai a encantar. Seguindo na liña dos thrillers, dos asesinatos, dos misterios, dos casos así chungos por resolver, non podo falar de outra autora que non sexa Arantxa Portavales, que o está petando, que o peta tanto en galego como en castelán, que cada vez que publica un libro xa está traducido, está disponible en ambas linguas prácticamente no momento do lanzamento, o sea, é unha crack esta muller. Eu nunca a lin, pero a verdade é que sempre vexo tamén reseñas e opinións super positivas das súas obras. Fai pouco lanzou un novo libro que se chama Asasinato no muiño do cura, que é unha segunda parte, por así decirlo, de unha serie que por agora pois está composta por 2 libros, na que o primeiro destes se chama Asasinato na Casa Rosa, vale? Vai haber protagonistas comuns e un escenario tamén común, non? Bueno, un escenario, unha localidade, digamos. A serie chámase Os crimes de Loeiro porque se ambienta en Loeiro e está protagonizada pola inspectora Iria Santa Clara e o comisario xubilado César Araújo. No primeiro dos libros temos un crime que se dá a porta pechada, é dicir, nunha casa, que comeza cando Iria Santa Clara recibe unha chamada de un empresario multimillonario chamado Ulises Villamor e que lle vai a pedir axuda para investigar o asasinato da súa muller anos atrás na súa mansión de Loeiro que se chama a Casa Rosa, de aí o nome do libro. E por que lle pide axuda, por que lle pide que investigue este asasinato? Pois porque el está seguro de que o asasino ou asasina é alguén do clan familiar. Ao pouco tempo de que Clara... Era Clara? Non, coño. Ao pouco tempo de que Iria Santa Clara comece a investigar esta morte, pois hai outro asasinato. Entón, pois pola complexidade dos feitos, vai a pedir axuda a este antigo comisario, non, que xa ahora mesmo está xubilado, César Araújo, para que apoie e lle axude a esclarecer estes feitos. Todo o mundo fala super ben deste libro, insisto, non sei, a min tanme moi boa pinta, eu non son moito de thriller, pero sí que é verdade que, como falan maravillas desta autora tamén, pois teño moitas ganas de lela, espero facelo próximamente, porque de verdade que teño ganas deste xa fai bastante tempo. Logo, no segundo libro desta serie, que como vos digo, este sí que xa é novidade, e que vos recordo que se chama Asasinato no muiño do cura, vamos a volver a Loeiro, onde en 1984 aconteceu unha matanza no muiño do cura, que vai a traer consecuencias ata o presente. Alba Mariño vai a chegar á vila en busca de respostas, e Santa Clara e Araújo, estes 2 personajes que xa apareceron no primeiro libro da serie, xunto coa axuda da Gestapo, van a ir desentrañando, leo textualmente, un pasado cruento que implica a moitos máis dos que pensábamos, e que se esconde detrás do pacto de silencio que os veciños e as veciñas estableceron. Novamente un argumento moi interesante, novamente asasinatos, novamente Santa Clara e Araújo, e novamente pois un libro que teño moitas ganas de ler, por suposto, pero que si leo, pois vou a ler primeiro o que iniciou esta serie para enterarme un pouco máis destes personaxes sobre todo. Seguinte libro en galego que teño fichado e que creo que foi unha recomendación de miña prima, sen mal non recordo, que teño no Goodreads por ler desde fai bastante tempo, e que se chama O legado da nena do sal de Elena Gallego Abad. Este é un libro, a verdade que pensei que era máis curto, non vos podo mentir, pero ten unhas 600 e pico de páxinas. De feito, onte fun á biblioteca pública a coller un libro e vin este, e dixen eu, wow, quero lelo. E cando collín nas miñas mans e vin o tremendo tochón que é, dixen eu, bueno, quero lelo, pero quizáis non, agora mesmo. Se non, pois máis pa diante, cando me mentalice. Pero vamos, é un libro que
e a verdade é que me ten pintaza. E contovos un pouco de que vai. Nel, unha filla vai a prometer á súa nai que vai ler os seus cadernos e que vai a escribir o libro da súa vida, pero en ningún momento se imagina o alcance do legado. Este acometido de escribir o libro sobre a vida da súa nai, pois vai a aprender ao pasado, vai a descubrir un montón de cousas que descoñecía e, leovos textualmente, este é o relato dunha orfa a que lle tocou loitar pola supervivencia. Un pequeno gran drama que aconteceu nos tempos duros dunha España acabada de sair dunha guerra civil. Naquel tempo moitas familias perderon todo o que tiñan, algúns incluso a vida, mentres outras facían moitos cartos. Para medraren, algúns deses novos ricos sen escrúpulos nin cultura non dubidaron en aproveitarse de persoas inocentes e desvalidas como a min. Bueno, é un libro que me ten moi boa pinta, un libro que nos fala dun pasado próximo á guerra civil, por non decir inmediatamente a continuación deste. É unha época histórica que a min me fascina, sobre a que me encanta aprender e tamén sobre a que me encanta ler. Entón, bueno, pues estou segura de que me vai a gustar, pero xa vos digo que así de primeiras o libro impresiona bastante porque, xa vos digo, bastante gordiño, ten 600 e pico de páxinas e creo que tamén é unha historia un pouco difícil, non? De empezar, considero que vai a tratar temas cruentos, difíciles. De todas formas, teño moitísimas ganas de lelo e agora que sei que está na miña biblioteca, pois seguramente acabe collendo ali algún día destes, que non foi onte, pero non pasa nada. Outro libro que teño fichado dende fai tempo chámase Quen precisa unha avoa, escrito por Andrea Barreira Freige e ilustrado por María Montes. É, polo tanto, unha novela ilustrada, vale? Infantil juvenil, pero que realmente a min pois me ten moi boa pinta, que tamén quero ler. É unha poesía adulta, pero pois ten os seus intereses así particulares que nada teñen que ver coa súa idade. Neste libro a protagonista vai a ser unha nena pequena, unha nena que se chama Marta e a quen o seu mestre lle vai a encomendar un traballo que ela ve moi difícil. Por qué? Pois porque nel vai a ter que falar coas súas avoas. Pero cal é o problema? Pois que Marta non ten avoas, a pesar de que ao seu arredor hai moitas, ela non ten ningunha. Polo tanto, vai a ter que secuestrar a unha. Interesantísimo, a mí xa me dá risa solo de pensalo. E vai non facer coa axuda das súas amigas. Esta é unha novela que se califica como fresca e divertida, que leo textualmente, a través do humor transmite de xeito maxistral a complicidade entre as diferentes xeracións e unha ollada novidosa sobre a vellez. A min personalmente encantan meus libros que, como ben sabedes, falan do pasado, que falan de outras xeracións, dos nosos antepasados, e se as protagonistas de algunha forma son as avoas, eu que teño unha relación super especial coa miña e que amo máis que nada neste mundo, pois xa estou dentrísimo da historia, sinceramente. E non sei, creo ademais que de cando en vez hai que cambiarse un pouco o xénero literario, ou xa non o xénero, senón o tipo de libros que les, facer así como un reset na cabeza e ler este tipo de libros que son máis lixeiros, máis vistosos, porque ao final unha novela ilustrada sempre é máis bonita, sempre che entra máis polos ollos, e non sei, teño ganas de lelo. Cando se publicou metino no Goodreads e aí quedou, sinceramente, pero de verdade que quero lelo, e que planeo lelo, bueno, non vou a decir planeo porque despois nunca cumplo nada do que planeo, pero que teño intención polo menos de lelo algunha vez na miña vida, espero que sexa próximamente. Vamos a deixalo así. E para rematar, teño moitas ganas de ler tamén a Begoña Camaño, que como seguro que xa ben sabedes, é a autora a que se lle dedicaron estas letras galegas, as letras galegas do 2026. É unha autora que ademais de autora era xornalista que finou no ano 2014, que destaca polo seu activismo polos dereitos sociais, sobre todo os da muller. Ten solamente 2 libros publicados de narrativa que son Morgana Esmelle e Circe e o prazer do azul, e ambos van a recrear os mitos gregos, non, dos que parten estas personaxes, pero vai non facer dende unha perspectiva feminista, non vai haber moita crítica social, vai haber moito revisionismo e sinceramente pois son 2 libros curtiños que teñen moi boa pinta e que todo o mundo fala maravillas deles, a verdade. Vinos moi recomendados este ano, sobre todo pois porque ao final cando a unha autora se lle dedican as letras galegas, estes libros pois van a ser máis leídos e máis recomendados, non, móvense bastante máis polas redes sociais, e vin que moita xente do meu arredor os leu e comparteu as súas opinións e o recomendou. Así que bueno, as letras galegas xa pasaron, pero pois aí quedan as miñas ganas de ler estes 2 libros, que xa vos digo, son curtos, así que non me dan impresión ninguna, como si me dá o legado da nena do sal. Eu creo que me van a gustar. E ata aquí o vídeo de hoxe, espero que vos gustara, espero que sacarades algunha que outra recomendación, e agradeceríavos que se me queredes recomendar outras obras en galego que si ou si teño que ler, pois os comentarios están abertos, así que escribideme por aí os títulos. E nada, sempre vos pido ao final dos vídeos que me deades apoio, pero sobre todo neste vídeo pois vou a pedir con máis ímpetu
vale? Porque son consciente de que o algoritmo non me vai axudar para nada a que outra xente me descubra, porque este vídeo pois está en galego, que non é a lingua maioritaria en YouTube, nin moito menos. Sempre vos pido que lle deades me gusta, que comentedes, que compartades, que hypeedes se vos sale a opción, pero pois neste vídeo moitísimo máis, porque, bueno, YouTube non o vai a facer por si solo, así que por favor. E nada, espero que vos gustara e xa vos digo que seguirei traendo vídeos en galego por aquí. Non sei con canta regularidade, pero bueno, e nos ir traendo, vale, pouco a pouco, así como tamén traio os vídeos en castelán, que intento subilos cada 2 domingos, pero non sempre se cumpre. Ola, Xiriña, aquí, preséntate. Mira, presento a Xiriña. Bueno, non sei como pechar isto, pero hasta logo. Ahora estarei xa de pelos, Eu vou de negro, agora pues che de pelos, non pasa nada.